temos unha cubana, que é o Instituto Superior de Arte, e unha galega, que é o Conservatorio de Música Tradicional e Folk, e diseñar un proxecto para ser presentado exclusivamente para a feira. Aí entro eu, pasei cerca de 4 meses vivindo aquí en Cuba, facendo unha investigación sobre a presencia dos galegos, seguindo a pista músicos a repertorio e artistas en xeral. Desa investigación, por un lado, sairá un libro e ao mesmo tempo salen os recursos, o repertorio para montar este espectáculo. Unha vez que xa temos o repertorio, o marco, as datas, pois seleccionamos unha serie de músicos galegos e unha serie de músicos cubanos, non son necesariamente estudiantes ni profesores, pero sí están vinculados de alguna maneira ao ISA e ao Conservatorio Folk. Y estoy muy contento y muy feliz de estar compartiendo con los amigos de Galicia una experiencia bonita, porque nunca me había encontrado con este tipo de formato, este trabajo. Y para mí es súper importante y en mi carrera me ayuda mucho, porque tengo que tocar de otra manera, pensar más musicalmente en la cultura de ellos, su folclore, su forma de hacer la música, analizarla, y a la hora de tocar aprendo mucho. O repertorio é curioso, porque o repertorio, a maior parte do repertorio é repertorio de ida e volta. É repertorio que levaron que trouxeron os galegos á illa e que despois levaron, cando voltaron en moitos casos aló, que decir, as rumbas galegas e todo eso naceron aquí na illa, en Cuba, e en ese sentido é moi curioso, porque digamos que a metade da banda galega e a metade da banda cubana acabaron entendendo as cousas de unha maneira moi común, en realidade, non? Ainda que sí que é verdade que eles traballan con unha linguaxe moito máis chea de síncopas e o tempo é moi importante, o ritmo para eles é moi importante, non? Entón, creo que a resultante está sendo precisamente por iso moi curiosa, non? Estoy aquí porque Alejandro Vargas me llamó, él ya me conoció hace un tiempecito y me ha invitado a algunos conciertos y presentaciones de él, y entonces ya que me invitó a trabajar con él en este concierto, y un gustazo. O que estamos facendo é intentando que isto sexa unha mestizaxe brutal, non? Intentando non evitar en ningún momento precisamente eso, non buscar un xeito de mirar as cousas, senón estar permanentemente sendo impermeables, non? Para que pasen cousas en común, non? O cubano, o que buscábamos era a armonía, o peso armónico, o ritmo. Por iso rapidamente pensamos en un piano, unha batería, un baixo e unha percusión cubana. Este era o equipo básico. A maiores sumamos tamén algún timbre metálico, o saxo, e unha voz e violinista que é Diana. Do lado galego destacaría a presencia do gaiteiro, como non, Edelmiro Fernández, o guitarrista Marcos Teira, que é Pedro Pascual, que participa tocando acordeón, a sanfona, que é un instrumento que está maravillando os cubanos, que non coñecían, e todos os días agolpa xente no seu entorno, e Óscar Fernández, e logo participa Xavier Díaz, que é cantante, bailarín, percusionista, ou seja, vai ser un pouco tamén a voz no espectáculo. E finalmente se me queda o violinista, Quim Fariña.